O simple xesto de encender un pitillo este verán en calquera dos tres principais areais dos que dispón o concello de Rianxo, Tanxil, As Cunchas ou a Torre, será máis complicado de ver. Non estará prohibido nin conlevará sanción algunha, xa que a iniciativa que forma parte do programa galego dunha vida sen tabaco da Dirección Xeral de Saúde Pública non ten un fin recadatorio, pero si educativo. A finalidade é concienciar a xente da importancia de deixar de fumar. Facemos dous chamamentos, non? Un é disfrutar do medio ambiente o máis limpo posible e ademais contribuir a que a xente coide a súa saúde. Non é unha prohibición en sí, efectivamente, é unha chamada á reflexión de decir non é bo fumar, non é bo manchar ou deteriorar o medio ambiente, polo tanto, é unha campaña de concienciación e de convivencia entre persoas que fumen e que tamén respetan o medio ambiente. Hai uns días o Executivo rianxeiro instalaba nestes tres areais a sinalización pertinente, na que se advirte da prohibición de fumar. Moitos bañistas descoñecían a adhesión destes areais ao programa, aínda que a maioría deles mostrábanse satisfeitos coa iniciativa. Me parece bien, muy buena idea, que fumar no está bien. Y la playa está muy limpita, está muy bien, muy bien. Me parece bien que no se fume. No puedo fumar aquí. No yo no fumar jamás. ¿Pero sí. ¿Qué le parece esa...? Mejor. Si no hay enemigo terra, no hay nada. Yo encantada de que no se pueda fumar en las playas, pero en las playas y en ningún sitio, evidentemente. Y que me dices que esto es abierto y qué tal, me parece muy bien, pero sigo pensando que la persona que está a mi lado no tiene por qué fumar cuando a lo mejor yo soy una persona asmática y ella no lo sabe. Rianxo convértese no cuarto municipio da comarca do Barbanza en adherirse a este programa Praias sen Fume, despois de Boiro, Ribeira e Porto do Son.